A Axencia Espacial Europea desafía cada ano aos estudiantes de entre 14 e 20 anos a crear os seus propios satélites espaciais a través da competición CANSAT. Este reto foi recollido por Inés González, unha profesora de tecnoloxía do IES Aquistelenis de Caldas, que animou os estudantes a participar. 12 deles aceptaron o desafío e comezaron a aplicar os seus coñecementos para crear 2 satélites diferentes. Todo este proxecto inclúe unha parte eléctrica, unha parte mecánica, unha parte de programación, unha parte de deseño 3D, e incluso eles, agora xa porque xa terminaron, pero tiveron unha parte de costura, na que estuveron cosendo e confeccionando o seu propio paracaídas. Os 12 estudantes encargáronse de todo o proceso de construción do satélite, dos programas informáticos e das antenas para transmitir a información. O satélite vai montado dentro dunha placa Arduino, e esa programárona co programa que eles queren, ca misión que eles quere que faga. Eso é o que se vai lanzar. E logo, co ordenador teñen outra plaquiña aquí, que o que van a facer é medir, comprobar, porque eso vai estar emitindo sinais de radio, e vai estar mandando eses datos a unha estación que se chama Estación en Terra. Os satélites elevaránse cun dron ou un foguete ata 1 kilómetro de altura, e unha vez no aire, os estudantes deberán controlalos para desenvolver unha misión científica, que consistirá nunha parte común que terá que medir presión e temperatura e outra específica. Pois a misión secundaria é a de lectura de gases e raios ultravioleta por medio duns sensores que programamos nós mesmos. A nosa misión secundaria centrase en medir a humidade dunha zona, e con esta humidade podemos diferenciar que tipo de cultivos hai nesta zona e que tipo de plagas lle poden afectar. Esta técnica utilízase moito nos viñedos a través de drons, con este mesmo sensor que utilizamos. Os alumnos afrontaron o proxecto con moita ilusión e ganas. A mí a parte que máis me gustou, lóxicamente, é a de aprender como utilizar unhas placas, a como programar, e a verdade é que aprendimos cousas como aprender a coser, a soldar, a coser, e ainda que parece raro, moitos da clase non sabíamos nada, e aprendimos a canduxar, e bueno, a verdade é que disfrutámoslo moito facendo. Bueno, disfrutei moito facendo o proxecto, dividirse os traballos, foi unha experiencia moi boa, tanto pola construción da antena, pola programación de todo o servicio tecnolóxico e a construción mesmo do proxectil. A mesma ilusión que elevan para afrontar a competición, cuxa primeira fase será a nivel autonómico e terá lugar o vindeiro xoves en Lugo.